ao muiño. Isto era unha crianza que ia moer un muiño un bo saco de trigo. Levaba encima dun burro, pero a metade do camiño caollo o saco ao chan e non o daba levantado. Despois dun bo rato, con moito esforzo e sufrimento, non no posto outra vez encima do burro e continuou o seu camiño ata o muiño. Cando chegou de volta a casa, contoulle o seu pai toda a peripecia que lle acontecera polo camiño. Entón, o seu pai, sorprendido pola historia, preguntoulle como fixera para levantar tremendo saco de trigo. Quen fora a xentil persoa que lle axudara nesa situación tan angustiosa? Entón, a crianza con moita retranca respondeulle: a necesidade, papá, a necesidade.